Mes e medio despois de que o Concello de Pontevedra decidira a súa instalación, os pivotes da Rúa Peregrina están a conseguir o obxectivo que buscaba o goberno local. Notouse os problemas que se tían detectados desapareceron, o tráfico nas vías que dan acceso tamén baixou e tamén o que é o sostimento das lousetas, ou que sexa, que prácticamente tienen que estar ali todas as semanas, pois desapareceu. As cousas, dende o Concello recoñecen que aínda hai condutores despistados que non saben da existencia destes pivotes e pretenden seguir empregando este traxecto como atallo. O que si se detecta, como era previsível, é que de vez en cando pois aparece alguén que tiña o hábito de cruzar por aí por onde non debía e que volve ao cabo de 3 meses, ou que sea, a facer outra cosa, volve a intentalo, despois ten que dar volta e ir para outro lado, e ir por onde tiña que ir. Mesmo esta fin de semana intentou pasar entre os pivotes un vehículo da Policía Nacional. O momento foi fotografado polos veciños que trasladaron as imaxes ao Concello. Houve un incidente, que foi moi curioso, que foi un coche da policía da CNP que viñeron, iban dous, baixou un, estuvo indicando para que pasara o coche e a consecuencia foi que rascou o coche e parece que o volardo lle afectou un pouco. A intención do goberno local é manter estes pivotes. Segundo adiantou César Mosquera, non hai data para a súa retirada. Simplemente por aí non resiste, non está diseñado, non resiste que pase ese volumen de tráfico. É un perigo para os que viven ali, que creen que están nunha zona peonil, danse a volta, salen ou escapan un neno que sea, igual está debaixo dun coche. E aparte, nin o pavimento está para eso. Recordemos que a instalación destes elementos estivo rodeada de polémica. Tanto os partidos da oposición, PP e PSOE, como os sindicatos policiais manifestáronse na súa contra.